Ben, bos días a todos e a todas. Comparezo para dar conta do tratado hoxe na Xunta de Goberno local. Tedes aí no resumo, eu no tema das licencias, a non ser que teñades algunha dúbida, non teño moito que comentar. Vou ir aí por puntos alternos que creo que teñen interese, por exemplo, no punto 2, que é a proposta que aprobamos do Concelleiro de Espazos Cidadáns relativa á aprobación do documento refundido da modificación puntual do plan de sectorización do SUM 25 Roxos, por traducirlo un pouco a algo comprensible, é que un particular pide unha modificación puntual dese SUM en dúas direccións. Unha parcela de uso hostaleiro pide cambiala a residencia asistencial para poder construir unha residencia para a terceira idade, e logo a modificación dos residenciais 1 e 2 da zona, que están especificados para vivendas acaroadas. E o único que se lle pide a esta solicitude, que ao ser distintas propostas referidas ao mesmo SUM, que debe de facelo con un texto refundido, e logo nas modificacións do residencial R1 e R2 ten que facer un estudo do detalle para agardar a coherencia do conxunto do proxecto. Relativo a licencias, etcétera, non hai moito máis. No punto 11, que hai unha desestimación dun recurso interposto contra a denegación de licencia da primeira conmoción para as 8 vivendas unifamiliares pareadas número 38-35 da Barcia, non aparece aí no título, falta que na zona da Barcia. Decir que esta licencia está solicitada dende marzo de 2007 e, efectivamente, as obras de urbanización están realizadas, pero falta cumprir a aportación da cifra de 31.000 euros á Xunta de Compensación para compensacións a outros propietarios. Como esa aportación non está realizada, considerase que o expediente non está pechado, por iso se denega. A seguinte tamén unha denegación de licencia de segregación dunha parcela, porque é unha parcela que está en solo rústico e alouga a Lei de Ordenación Urbana de Galicia. En solo rústico non permite subdividir parcelas se non é para sumalas sobre outra parcela. É dicir, para evitar ir partindo as propiedades rurais, pois o que se permite é segregar sempre que a incorpores a outra parcela que este ao seu carón ou relacionada. Neste caso non é así e por iso denégase a autorización. Ben, o número 13 é unha estimación dun recurso de reposición para revocar o decreto do 15 de decembro de 2015 polo que se acorda declarar caducada o expediente de licencia para a construcción dun centro de adestramento canino no lugar de Roan número 25 en San Xoán de Fecha. Aceptas ese recurso, xa que, a solicitud ven do ano 2013, se lle requeriu cambios no proxecto e unha nova documentación e o solicitante xustificou que estaba tramitando esas modificacións solicitadas, co cal se lle dá razón e non é preceptiva a cancelación da licencia. Número 14 é relativa á desestimación da alegación presentada por Ubaldo Rivas Romero e a toma de coñecemento da alegación presentada por Antonio Montero Vilar en representación de Lorigar e desestimar a solicitude de nulidade das licencias de obra e actividade concedidas con data de 10 de marzo de 2008. Isto está relacionado co Hotel Quinta d'Auga, que está na antigua fábrica de papel en Vidán. Neste caso, sobre un problema de licenza, un particular presentou un recurso contra a concesión da licenza, desestimouse, recurriu a un contencioso, ese particular, e a sentencia do xulgado exixe que se revise esa licenza. Ante esa sentencia, o Concello que fai é enviar a Xunta Consultiva, o Consello Consultivo da Xunta, esa posible nulidade da licenza, e o Consello Consultivo que resposta que está de acordo co criterio do Concello
di que a licencia é correcta porque non excede o volumen do plan parcial, co cal o que facemos é denegar esa alegación e trasladar esa resolución ao xuíz que pediu a revisión da licencia. E a partir de aí hai un montón de devolucións de fianzas de distintas actividades. No punto 24, que é unha proposta de medio rural para rectificar o acordo da Xunta de Goberno Local de 12 de febreiro de 2016 relativa á participación do Concello no Plan de Acción Social PAS 2015 da Deputación Provincial da Coruña. Nun dos proxectos que presentamos, que era o proxecto de mellora do alumeado público en Busto, Gracia, Grixoa e a Peregrina, presentámoslo como un proxecto de obra e a Diputación considera que debe ser un proxecto de subministración. Como a Diputación é quen das subvencións, pois aceptamos denominalo un proxecto de subministración e por eso se fai esta modificación. Seguimos cas devolucións de fianza ata que chegamos ao punto 30, no que facemos un recoñecemento extraoficial de crédito de facturas de actividades do Nadal por 54.210 euros con 42, e o 31, que é unha denegación de manutención, unha denegación de solicitude de axuda para manutención e vivenda, porque a persoa solicitante non estaba a corrente das súas obrigas tributarias. Este é unha eiva recurrente que ten o proxecto Santiago Suma, o programa Santiago Suma de Inclusión Social, que os ter suxeito á lei de subvencións para recibir consideras unha subvención esa axuda, entón está suxeito a esa lei de subvencións, tens que estar a corrente das túas obrigas tributarias para poder cobrar esa subvención. Pois eu creo que é de sentido común que unha persoa que pide unha axuda para a montación e vivenda probablemente non está a corrente das súas obrigas fiscales porque literalmente non ten cartos para pagalas. Entón está traballando a Concellaría de Servizos Sociais con intervención do Concello para buscar unha fórmula que permita pagar este tipo de axudas a persoas que non estén ao corrente das súas obrigas tributarias. Pero, mentres tanto, a lei obriganos a rexeitar este tipo de peticións que teñen estas condicións. Logo pasamos ás urxencias. A primeira é a aprobación do concurso de concesión administrativa de uso privativo e normal de dominio público dos locais da nave 5 da Praza Bastos de Santiago de Compostela. Como xa se informou estes días, son 9 locais da famosa e polémica nave 5 que deben de ser as condicións deben ser empregados para produtos elaborados ou semi-elaborados partindo dos produtos básicos da praza e para consumo fora dese espazo. Son concesións, a cantidade que debe de pagar cada concesionario cando corresponda van desde os 12.024 euros por local hasta os 24.048 euros, dependendo do tamaño do local, e o prazo de concesión sería a 15 anos, que poden ser prorrogados a un período de 5 anos máis. A urxencia número 2 é a aprobación do expediente denominado Reparación, Conservación e Mantemento da Rúa Teresa Fornete Anexas. Isto é da zona de Monte do Gozo, por un valor de 183.033 euros con 68 para facer actuacións beirarrúas, canalizacións, etc. nesa zona. Por último, esta aprobación da programación de actividades regulares previstas para entre maio e agosto nos centros socioculturais e os precios públicos para as mesmas, no que o Concello aporta 133.839,23 euros e prevé ingresar das tarifas desas actividades 62.534,25. E con isto fecho este pequeno resumen da Xunta de Goberno e estou a vosa disposición. A defectos na tramitación en algún dos gastos das actividades de Nadal. Que defectos son? E isto supón máis gasto do que estaba previsto?
Non, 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 non. Non supón máis gasto. O gasto que hai, simplemente, en vez de ser un pago que faz por tramitación ordinaria, fala por tramitación extraordinaria, por recoñecemento extraordinario de casa, pero o gasto é o mismo, non supón ningún gasto para o Concello. É un recoñecemento que algunhas dos contratos e das actividades que fixeron non se seguiu, tuvo erros na tramitación administrativa, entón, desde a intervención consideran que hai que pagalo deste xeito e, como tal, facémolo en Xunta de Goberno. Perdón, non entendo ben. Non significa entón que sean 54.000 euros a maiores? Non, é do orzamento que había para... Son unha partida de 54.000 euros do orzamento que había. Non se contratou a maiores algo fora do orzamento. Simplemente esos erros administrativos, que non me preguntes técnicamente cales foles, porque aínda non o teño moi claro, pois, según intervención, obriga a facer o pago mediante esa figura que é o recoñecemento extrajudicial de crédito. Pero a cuestión de que houve erros no xeito de facturar de gasto, ou xa no propio contrato, para que non se unha crítica de oposición, de que o contrato se fixo moi... Non, hubo erros na tramitación, non ten nada que ver cas críticas da oposición daquela. As críticas da oposición daquela era que se fixo todo a correr a última hora do tal, cando se explicara daquela que a contratación se fixo no momento que se fixo, porque parte da partida de gastos entraba nos orzamentos do ano 2016. Eso non ten nada que ver que, insisto, por erros de tramitación, según recolle o informe de intervención, indiquen que haxa que pagalo con esa fórmula de pago. Pero que nin afecta o montante global, nin se contratou máis do que se tiña previsto contratar. Simplemente en eses gastos hai que pagalos dese xeito. En canto ao da nave 5, que prazos manexan entón para que este funcione? Eso é difícil de fixar na administración pública por ser son procesos moi garantistas, que exixen distintas mesas de adxudicación, pode haber recursos, pode haber, etcétera. Non se pode dicir agora mesmo un plazo máximo do que pode durar. En canto ao tipo de postos, falan de produtos elaborados ou semielaborados, a condición de que sexan produtos da praza, Sí. obrigatoriamente. Sí. O sea, ten que ser empanada, non sei. Como? Que se vai vender? Que non me queda claro. Conservas, empanada, o sea, queixo, Pois... o queixo é materia prima ou non, o sea, elaborado, semielaborado, non me queda claro. A ver, sin ter lido a fondo os pregos, que supoño que establecerá as cantidades, ti pensa en non sei como dicilo que non sei en inglés ahora mismo. Vender comidas elaboradas cos produtos da plaza para que ti comas na tua casa. Vender zumos e bebidas feitas con froitas que ti tamén podas levar para a tua casa. Non será para consumo, non? Non se pode consumir na nave 5. Hai que consumirlo fora, pero se entende que tampouco se pode consumir na rúa, terás que consumirlo na tua casa ou na do teu veciño, se te levas ben. Como, Elena? Tomas un zumo, pues te lo irás tomando el ano de pico, te van a echar una fuera. Claro, non sei. Claro, non? E non hai mesas, que dizer. Non. Máis cousas? Eu, unha cinta da auga, dice aí, de cando é ese informe do Consello Consultivo, porque digo que estaban como buenos, que era un pouco... Pois non che sei dicir a data cando se podino, cando volveu. Non teño aquí mesmo o expediente, pero foi en posterior... Espera, deixame buscar os datos. Con isto queda resolto aquella importante respecto do problema que había con esta Non, isto é unha parte. É unha parte da problemática. En este caso, un recurso que se denega cun informe do Consello Consultivo que se traslada ao xuiz. Todo o resto dos elementos do expediente entendo que siguen na situación na que estaban. Non me pidas moitos máis detalles porque non levou ese expediente e non sei exactamente como está. porque eu entendía que o Concello xa estaba por seguimento a cuestión da licenza, creo. No, o Concello entende que a licencia está correctamente axudicada e o Consello Consultivo da Xunta tamén. E iso que se lle traslado ao xuiz como cumplimento da sentencia que solicitaba que se revisara a licencia. Eu
Sí. Quería saber se me podes explicar un poquinho máis. Se sai algún prazo tamén, de que licitas ou probas a licitación? No. Claro, a nosa Xunta de Galicia pídenos unha licencia para executar as obras desas piscinas, dese proxecto de renovación que ten a Xunta de Galicia sobre o Monte do Gozo, que non é competencia municipal, nin saber os plazos, nin nada. Simplemente conceder a licencia. De feito, creo que a semana pasada así ainda presentaron máis polo miúdo do proxecto eles. Algo máis? Sobre outras cuestións, contrato este de contrato de bases. É lo que, bueno, despois da momento que fixo o SOCOCE, o bloque decía o xe que o goberno terá que explicar por que se fixo esa adxudicación, ese procedimento pedindo unha baixa no contrato inferior a que sea a propia empresa que foi adxudicatarla de xeito directo se a fixera no contrato anterior. Vamos, que no anterior que estivo o contrato por 2 anos fixo unha baixa do 20% e na adxudicación directa que fixo o Concello por procedimento de emergencia pediulle un 10%. Vamos a ver, situaros pois no mes de outubro, novembro. Vendo o estado no que estaba de abandono literal a cidade por falta de mantemento nos anos anteriores, faise evidente que hai un problema serio de baches nas ruas da cidade, problema que se foi agravando durante os meses. Non existía partida orzamentaria, o sea, estaba agotada a de arranxo, non existían orzamentos, hasta que se aprobaron os orzamentos non se iba a poder obrar. Entón fomos vendo, cada vez había máis baches, cada vez había máis reclamacións patrimoniais sobre o Concello polas averías que causaban eses baches, cada vez había maior perigosidade para os usuarios da vía pública por mor deses baches. Entón, o Goberno tomou a decisión baseándose, pedindo informes técnicos á policía que definira que baches eran realmente perigosos para a seguridade pública, asumir pola vía de emerxencia e defendemos ese procedimento, entrar a arranxar eses baches que estaban causando perigo para usuarios da vía pública e perigo patrimonial para o Concello por reclamacións. E así se fixo. Sigo defendendo que correctamente, porque está respaldado por informes técnicos, non son policiais, sino por técnicos, porque tamén onte escoitamos a crítica de que fora un arranxo chapucero. Se alguén con coñecementos de viarios ve o proceso técnico para arranxar esos viarios, que inclúe fresado, asentado e novo reasfaltado, calqueira estudiante de primeiro de carreira de Enxeñería de Camiños diría que un proceso ben, parece mentira que unha persoa que a experiencia do conselleiro de infraestructuras, do ex-conselleiro de infraestructuras, poda calificar de chapucero eso, en primeiro lugar. E en segundo lugar, a min pásmame que persoas con responsabilidades nesta cidade que fixeron 40, 50, 60, 70 contratos inferiores a 3.000 euros para tapar baches individualmente, acusen a este goberno de mala tramitación por un feito que é urxente, e se facedes unha enquisa nesta cidade, eu creo que todo o mundo dirá que é urxente tapar os baches, feito con todo o respaldo dos informes técnicos e informes policiais, indicando o perigo que eran esos baches para os usuarios da vía pública, parecenos realmente dunha hipocresía abrallante. A oposición está, supoño que no seu papel, pero este goberno que defende que hai 9 km cuadrados de baches arranxados e moitos máis que deberíamos ter feitos se tuviéramos esa capacidade actualmente. Así que non asumimos de ninguna maneira este tipo de críticas. O que preguntaba o bloque concretamente era por que se asinou ese contrato de emerxencia con un 10% da baixa cando no contrato anterior esa mesma empresa vai quedar do 20% e o último contrato que se vai asinar con o bloque de a baixa de 32%, sendo de todos os contratos
o montante máis alto de 440.000 euros. Primeiro, esta empresa, se adxudicou esa empresa porque é a empresa que ven facendo o mantemento da cidade. Non se foi a buscar unha empresa en ningún outro lado, que era a empresa que xa estaba traballando. Por unha situación de emerxencia, ten aquí a maquinaria, o equipo e os coñecementos, parece de sentido común que se lle asigne esa empresa. Sobre a xestión dos precios, supoño que se pregaron os precios públicos para facer a asignación. Pero, vamos, insisto, botamos a vista atrás e nesos contratos de 3.000 euros que indiquei antes, con montantes de moitos milleiros de euros, pois adxudicaron a empresas sin ningún criterio. Nos, polo menos, mantivemos o criterio de que a empresa que está traballando e a empresa que fixo o traballo nos últimos anos nesta cidade. Sí, pero sabe dicir que non é iso, porque os prezos, sí, se seguirían os prezos públicos. A cuestión aquí non está na unidade, no prezo por unidade, está no desconto que se pediu a empresa nesta ocasión, cando sí concurriu a un concurso ofrecerá un 15%, cando no Concello o adxudica por emerxencia, le piden un 10%, e a seguinte, que se é outra empresa con outro contrato, ofrecen 32%, e aí onde está poniendo iso de interés Ahora mismo, como non teño nin esos datos, nin revisei esa parte do documento, non che teño unha resposta. Ahora mismo non teño unha resposta porque descoñezo os precios, os non precios, só sei o procedemento. O BNG directamente levantan por 2015 que sí, que ver que era unha ausencia, hacen dos baches, pero tamén tiveron tempo no 2015 de facer modificado para atender esta necesidade de xente que recurrira a unha aplicación presente. Foi unha das cousas que se estudou, pero por recomendación de técnicos e do propio goberno non se viu a posibilidade de facer iso. Pregúntame técnicamente por que, tampouco xo sei dicir que non estaba dentro das miñas responsabilidades, pero asumiso que había que da modificado de crédito non daba tempo e a urxencia era máxima. Mais? Si o BNG tamén fala de temeridade no sentido de que se están rebaixando nalgúnas zonas os pasos de peóns e logo non hai para pintalo de novo, e que están creando algunhas zonas, digamos, que é unha situación para a seguridade que haya un pouco comprometida. Moi ben, como sabe o BNG, porque para iso participa nas mesas de contratación, está desde hai casi un ano, máis dun ano, perdón, en proceso de licitación o contrato de mantemento da sinalética vertical e horizontal deste Concello. Hasta dentro de 15 días non está rematado ese proceso. Insisto, como son procesos moi garantistas, son moi demorados no tempo. Xa se fixe unha actuación sobre os pasos de peóns e ao longo destes días que mellora o tempo vaise facer outra máis pequena sobre aqueles que quedaron, digamos, borrados polo asfaltado. Que sí que é certo que hai algúns, pero de aí a calificar de temerario eso, temerario era deixar os baches e que alguén por coller un bache fora contra un peón, eso sí que era bastante temerario. Porque aí ten que haber algo máis que o proceso se xa moi garantista, non? A ver, cando nos entramos este goberno xa estaba en marcha o proceso. Presentáronse, creo que 14 empresas, falo de memoria. Os técnicos tuveron que facer un informe pormenorizado deses 14 empresas. Varias desas empresas quedaron excluídas por defectos de forma na presentación. Esas presentas recurren ou presentan alegacións que hai que resolver. E vaise demorando, non ten ningún outro trasfondo que ese. De feito, xa hai unha empresa, digamos, adxudicataria, pero non se pode asinar o contrato hasta que pase un determinado plazo de días no que as empresas que non foron adxudicatarias podan recurrir esa adxudicación. E esos procesos, insisto, garantistas demoran. Neste caso se demorou máis porque o volumen de empresas que se presentaron e a complexidade técnica dos pregos era importante. Ben, pois moitas gracias.